María, que faz neste obradoiro? Pois mira, este é un obradoiro no que nos encargamos de restaurar, principalmente restaurar libros vellos. E a maiores tamén facer algún tipo de encarnación para libros novos que queren, pois, alguén facer un agasallo especial ou telos encadernados dun xeito personalizado, digamos. Como se encaderna un libro? Pois mira, o proceso de encadernado é lento, pero é sobre todo lento por todos os pasos. Son moitos pasos pequenos e que necesitan bastante tempo de secado entre un e outro. Entón, a primeira parte sería, os libros están formados por caderniños e habería pois que coselos. Partimos da base de que o libro está en perfecto estado, que non habería que restaurar nada primeiro, non? Entón, o primeiro paso é coselos. Aquí, isto por exemplo, un telar, e sería, aquí vedes como se van cosendo. Vais unindo con este tipo de fío, vais unindo un a outros caderniños hasta que chegamos ao final. Este sería o primeiro paso, que é o cosido. Entón, ao rematar teríamos isto. E a partir de aquí xa son os distintos pasos. Habería que encolalo e cortar as partes principais da encadernación serían as tapas, a dianteira e a traseira, e o lomo, que estaría formado por unha cartulina e isto que nos chamamos nervos, que sería o que unha vez encadernado veríamos con esta forma así que sobresae. Entón, unha vez que temos as partes, as dúas tapas, o lomo, utilizamos pel de cabra. E con isto se faría, pois mira, aquí ves, este tipo de encadernación sería o que quedaría. As dúas tapas, o lomo, a pel, que rebaixamos de cabra, e o papel de augas, ou, é dicir, se o libro que temos para encadernar ten portada, utilizamos a portada para o frente, pero se non ten portada, o que utilizamos son os papéis de augas. Unha vez que temos isto e isto, o seguinte paso, pois, sería pegalo. E o último paso dourado, es que aquí teñen tejuelos, que é onde se lle poñería o título, e teñen dourados. Entón, para iso utilizamos isto, que é un compoñedor, e letras de imprenta de bronce, que é que se vai montando os títulos. Quentamos o ferro, utilizamos isto, que chamase de ouro, pero en realidad é bueno, unha película dourada, non é ouro exactamente. Entón, o quentar o ferro e poñer, sobrepoñemos o ouro sobre a pel e pasamos o ferro por encima e entón quedaría dourado. E ese sería realmente o último paso, pero todos estes pasos, o que che digo, son lentos porque necesitan bastante tempo de secado entre un e outro e iso sería un pouco a grandes rasgos, así, a encadernación artesanal, que é a que facemos aquí. Por que a xente segue a pedir encadernacións? Pois, mira, non só que notamos son dous motivos principais. Un, se é libro antigo, recuperar esas edicións. Imagínate, tes un libro, por exemplo, así, isto está estropeado e co tempo vais estropear máis. Entonces é un pouco recuperalo e protexelo por fora con este tipo de encadernación que leva tapas duras. E por outro lado, non só que facemos tamén, nalgúns casos, pois é algún libro novo que queren ou encadernar para personalizar ou facer algo deste tipo, que conservas o libro original e faz un estuche por fora que imita un libro tamén. Entón, aquí normalmente o que nos piden é poñer unha data concreta ou o nome da persoa para que vai ao agasallo. Pode ser calquera das dúas opcións, tanto recuperar algo bello como facer un agasallo un pouco especial. Cal é o libro que máis se pide? Pois a verdade é que nos piden de todos os temas, pero nos neste caso principalmente un dos que máis nos solicitan é o Sempre en Galicia de Castelao. E ti que estás lendo? Pois a verdade que non sei se é bo costume ou malo, pero normalmente sempre estou con dous libros ao tempo. E neste caso son dous completamente distintos. Por un lado estou lendo de Agustín Fernández Paz, Non hai noite tan longa, porque é un autor que me gusta. E logo veo un que se titula El Códice del Peregrino, de José Luis Corral, e collín un pouco por curiosidade, porque é a primeira novela que se fixo a conta do roubo do Códice Calistino na catedral. E entón, pois, por curiosidade, a ver que é o que inventan aquí. Moitas gracias, María, por entendernos. Nada, vos.